tiña mi pai. Por encima da roupa xa, bu. Vai sudar, Eduardo, pasa para a cama, veña, pasa para a cama. Quita os zapatos. Vamos a deixar aquí a tua muller para que aí. Bueno, vamos co tema das galiñas. Un aplauso grande para Eva Iglesias. Por fin acabou a jornada. Din que os labrejos que se deitan de día, o carallo. Sabes? Se me deito ás 6:30 da tarde, traballo menos que os fillos da Preisler. Este sí que vive ben. Xa leva 2 horas na cama, la madre que te parió. E non dormes, a mellor. Non dormes. Sabes por que non dormes? Porque cenas e meteste na cama e non podes meterte na cama co estómago cheo, teño xo dito 20 veces. E carallo puxo aquí os zapatos. Non sería Roberto Vilar, non? Madre que lo parió, porco. Que non podes, que te estou dicindo, non podes cenar e inmediatamente meterte na cama, porque eso crea uns reflujos aí no estómago, que é imposible, E ainda encima que te deitas encima da centola. Hombre, por Dios. Por favor, Si ainda fora unha tortilla francesa que acolcha, pero esto pica a Cristo, mon, por Dios, cólleme esto. Vamos dormir. Vamos dormir. Que mañán é outro día, vale? Veña. Houbo lío, Señora. Señora. Hola. Señora. No, señora. Non se asuste, señora. É un ladrón. Que non se asuste. Non me Que estou... non se asuste. Non me estou asustando, estou preguntando se eres un ladrón. No. Bien, pois falando entendes a xente. Bien. Bien. Son da Xunta. Me cago en la... Somos da Consellería. Somos da... Señora. Dime. Somos da Consellería. Eso que ten vostede aí fora, antes de entrar na casa, o que está ao lado do galpón, ese é un galiñeiro? O que está ao lado do galpón, ese é un galiñeiro? É un galiñeiro ese? Sí. De momento, sí.
De momento. Como que de momento? Porque, a ver, estamos pendientes de botarlle 3 plantas máis, querémolo facer chalé. O que pasa é que non nos deron o permiso no ayuntamiento. Non nos dou a licencia ao alcalde, o cabrón. Eso que votei por ele, pois non voto máis. Mira unha cousa. Cantas galiñas ten? 22. 22 galiñas. E están todas dentro do galiñeiro? Supoño que sí. Están todas dentro do galiñeiro? Supoño que sí. Supoño non. Supón Iker Jiménez que hai vida noutros planetas. Aquí hai que sabelo. Están as 22 galiñas dentro do galiñeiro? Sí ou non? Pero por qué? Porque as galiñas, non se enterou, as galiñas teñen que estar confinadas. Confinadas. No, eu prefiero as ao forno, porque a min a galiña non me sabe confitada. Non me veña por aí, porque non se lo consiento. Quen come unha galiña confitada, por favor? Que asco. Confitadas no, confinadas, que teñen que estar dentro. Teñen que estar metidas dentro as galiñas. Xa sei que sabe ou non sabe? Bien. Xa sei que teñen que estar dentro as galiñas e por eso xa están dentro. Están dentro as galiñas? Están dentro. As 22? Sí. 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 As 22? Correcto. Pois eu contei 21. Como contaste? Contei 21 galiñas. Non, tu vas a contar mal. Non contei mal. Contaste mal. Contei 21. Podíamos ir un momento ao galiñeiro a comprobalo? Ahora? Coño, iba a dormir. Isto é unha emergencia sanitaria, ten que ser agora. Ando por todas as casas e é agora. E non che vale se vai o meu home, mellor, porque ele non dorme, é total. Vai el con... Oh, carai, ahora... Vai por Dios tamén. Bueno, pois E dorme... Isto vou apuntar para a Consellería de Sanidade, que non é miña, pero dorme cas gafas sempre. Sí, vale. Dorme cas gafas porque... Porque se non veo soños, non ve. Non veo soños. Vamos para lá, vamos para o galiñeiro. Vou poñer a bata, quere unhas botas? No, porque bota. No, que cando ven xente de fora sempre se lle dice quere botas. Pero hai lama ou que? Non, lama non hai, pero dice así. Bueno, pois aí están. Teña luz encendida. Si, poñolle sempre. Deixou as largas postas. Por si ven o raposo. Moi ben. Bien, podemos, por favor, están todas. contar? No, están todas, no. Veremos se están todas. Ah, que as teño que contar? Efectivamente. Vete, vamos para allá. 1, 2, 3, 4, 5, Esa é unha pista, aquela dali é unha, como se chama esta? A de Mos. Australiana? Sí. Esta é Lucy, sí? Sí, vale. Mierda, xa me perdín por culpa túa. Perdón. Espera un momento. Perdón, empeza outra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Usted que lle chama? Pitas ou churras? Pode deixar de tocarme os collós se non perdome na conta? É que se está pala, non dou contar. É que hai sitios que lle din pitas e outro din churras. Cada un é distinto, pero bueno. Vou facer outra cousa. Venga. Tes aí blog, non? Sí. Pois veña, Que quere? vou pasar lista. Mellor, veña, vamos. Dille. Rigoberta. Está. Bandini. Carol. G. Becky. G. Hai dúas G. Pero unha é Carol e outra é Becky. Vale. Becky. Vale. Pili. Pampín. Aí está. Vexo que lle puxa todas as galiñas nombres de cantantes. Leticia Sabater. Ai, no. Siga. Quédame... Diga. Josefina. Como? Josefina. Josefina! Falta Josefina. Fácil! Cago en la madre que me... Xa aí dixen eu que contar eu 21, non me facía caso. Dios, Eu non son Jorge Mira, pero hasta 21 sei contar. Escapou unha jaliña, Sí. Dios mío, que desga... E ahora que facer? Bueno, non pasa nada, é unha jaliña, non pasa nada, que pasa? Que eu teño que comunicalo, entende? Pero non pasa nada. Non pasa nada hasta que pasa. Bueno, non pasa nada hasta que pasa, tampouco pasaba nada por un panjolín.
e houve unha pandemia mundial. Verdade ou mentira? É unha jaliña, non hai que tolerar tampouco que é unha jaliña. É unha jaliña, pero non é unha jaliña. Un dirá a jaliña a esta hora? É que Josefina non é unha jaliña calquera, Ah, non? É lista como un allo. Sí. É mala? Sí. Ten unha maldad esta jaliña? Por qué? Eu en mi vida vin cousa igual, Por qué? Usted non sabe que as jaliñas cajan onde dormen. Sempre me chamou moito esa atención, porque eso non fai nin Kiko Rivera, fai eso. Correcto. As jaliñas cajan sempre onde dormen. Sí, a mí sempre me chamou a atención, Que chama a atención. que tú sabes que vas dormir nese pau, non cagas aí. Efectivamente, por Josefina, caja onde dormen as outras. É mala ou non é mala a jaliña? Malicia, Ten unha malicia que non é Malicia, normal, por eso te Josefina. digo que este é capaz de coller ahora mismo. Josefina, a jaliña, é capaz de coller un autobús. Ese autobús pode deixala no aeropuerto, ela pode coller un avión e ir marchar para Chicago, a Josefina, a jaliña. Por que a Chicago? A Chicago, coño, non ve nas películas, todas as catástrofes empezan en Chicago. Por eso se me ocurre. Por apuntarmos, se acaso. Bueno, son películas. Son películas, pero eu quero falar co presidente. O presidente da Xunta. Presidente da Xunta. Que é unha da mañá. Tamén é unha da mañán para min e viñásteme levantar. Ou me levas a andar ao presidente ou solto as jaliñas todas. Bueno, vamos logo. Veña. Veña con. Presidente, mira que é aforrador que aínda jarda o edredón da época de Touriño, Presidente. Presidente. Ei! Presidente. Quen vai? Non se asuste, presidente. Quen vai? É un ladrón? Non se asuste. Bumberguer. Presidente. Vale, presidente. Este é o presidente. Ou é presidente ou é Pablo Motos. Ahora mismo non te sabería dicir. Non te sabería dicir. A onde chegamos, Bueno, presidente, non se asuste. Son compañeiro seu da Xunta. Non estou asustado, pero quero saber se é Xa. un ladrón ou non. Esta señora quería falar con usted un momento. Que tal, señor presidente? Que tal, como está? Hola. Mira, é que estou... Que queres por Reyes? Estou moi mal. Estou moi mal porque me desapareceu unha jaliña, perdí unha jaliña e estou... Unha galiña. Perdí unha jaliña, Josefina. Josefina. Chama atestados. Sí. Chama atestados, sí. Sí. E vai a por aí dicir que foi un raposo que mordeu unha galiña e tal. Dáixeme a mí con estas cosas, home. Ou a protección civil, que non fa nada, pero polo menos sabe onde axuda. aparcar, polo menos. Vale. Ai, Dios mío, onde estará a miña Josefina? Dios mío, sabe Dios onde está a miña Josefina? Josefina, Dios mío, Josefina, ¿dónde estabas? Dios mío, que che botei de menos. Pensei que me marcharas, pero ti como saliste así do jaliñeiro, muller, que non podes andar ti así a túa bola, vale? Eduardo, que me dastes un susto, chega o teu ¿dónde momento. estabas? Ai, Dios mío. Mira unha cousa. É o teu momento, Onde estaba a galiña? A galiña derma o seu programa. Hoxe, compañeros
Bueno, ben solucionado. Onde estaba a galiña dermos do programa? É listo. Era Un máis. campeón. Eduardo era. Carlos. No, non me enja... Até para que me dixeche Eduardo antes. Dixo Carlos. Carlos. Onde estaba a galiña? Deron vos o programa. Aí está, un aplauso para Carlos. Vaya lío. Saludamos aos invitados de hoxe. Ai, que ganas. Hoxe vai ser buena, Ai, hoxe Están por vais aí? a armar, Se vais a armar lío, Mirade pa aí que se vai xuntar hoxe, mirade pa aí. Mirade pa aí, mirade pa aí. Torito, Celsa Manolo e Patricia Pérez. Buenas noites. Hola, cariño. Estoy encantado. Somos Celsa. como las meninas. Mira, mira. Es verdad. Perdón, Quieres mucho. Hoy va a pasar de todo aquí, ¿eh? Somos como las meninas de Velázquez. Este hombre no sé si ha probado... ¿Ha catado varón alguna vez usted? Uy, Por favor. ¿Nunca? Pero bueno. Mírala a ella. ¿Nunca ha estado con macho? No, Ay, por favor. Prepárate. Ay, por favor. A que me espera? Benvidos, un anuncio e vamos con todo eso. Un anuncio.